Unidade 6. Exercicio 2. Ola, bos días. Ola, moi boas. Pois teño aquí que vostede é Antón Couceiro, non? Galego, de 25 anos, que vive en Bertamiráns. Sí, ten todos os datos ben. Ben, entón, conteme, Antón, cal é o seu nivel de estudos e a súa formación académica? Título polo de agora só de bacharelato, porque aínda estou estudando. Ben, fáltame un ano, non, se todo vai ben. Supoño que para xullo do ano que ven xa terei rematado. E que estás estudando? Fago cuarto de Historia. Moi ben. Tes algunha outra formación específica ou de algunha outra cousa? Sí, especialidade de arte, que me gusta moito en xeral. Fixen varios cursos relacionados con isto e tamén un verán traballei de guía turístico. Ademais, teño algún outro curso de idiomas, fixen ata terceiro de italiano na escola de idiomas. Co inglés voume defendendo, aínda que non teño ningún curso feito. Moi ben, moi ben. E ademais de guía, traballaches algunha vez de outra cousa? Home, así traballos serios con contrato non, pero teño un amigo deseñador e ás veces desfilo cos seus modelos. Fíxeno xa 4 ou 5 veces, e creo que non se me dá mal de todo. Ajá, vale. Pois ímolo poñer tamén por se hai algo relacionado. Que outras capacidades ou habilidades crees que podemos poñer que estean relacionadas con estes dous traballos? Pois, pro de guía coido que son moi amable e sempre intento ser agradable e falador cos turistas. Ben, en xeral creo que son así porque son bastante aberto e nada tímido. Home, pro outro, sempre me din que teño moi bo corpo. A verdade é que me coido bastante, xa sabe. Non bebo, vou ao gimnasio, gústame en xeral o deporte. Vale, perfecto. Pois logo xa temos todos os datos. Aquí tela a túa tarxeta. Se hai sorte xa nos poñemos en contacto contigo, Antón. Vale, graciñas. Adeus. Veña, adeus. O seguinte... Ola, pasa. Bos días. Si podes sentar aí, Iria, verdade? Graciñas. Sí, son Iria Martín. Vale, pois... Fálame de ti, Iria, fálame dos teus estudos, profesión, experiencia, xa sabes. Ben, de estudos fixen ata o bacharelato e logo tamén estiven un ano na escola de hostalaría. Non rematei porque comecei a traballar nun restaurante, na cociña, de axudante, pero logo pasei ao comedor, servindo. Dáseme moi ben o trato coa xente e iso. Vale. Que tipo de contrato tiveches? Primeiro tiven un contrato de media xornada durante 6 meses e logo estiven a xornada completa case un ano. Moi ben, e gustaríache seguir na hostalaría ou buscas outra cousa? Non, busco algo nalgún restaurante. De feito, estou agora mesmo facendo un curso para ter o título de manipuladora de alimentos. Quero atopar un traballo cun bo soldo. Ben, é que estou aforrando, porque no futuro gustaría meter o meu propio negocio, un restaurante ou algo semellante. Por iso busco un traballo a xornada completa. Claro. Non me importa o número de horas que traballe, pero prefiro un sitio onde paguen ben. Vale, entón tomo nota diso. Ben, xa está. Pois, Siria, cando teñamos algo, chamámoste, vale? Toma os teus papéis. Vale, deica. Deica pronto, que teñas un bo día. Ola, bos días. A ver, o seu nome é Susan, non? Sí, Susan Patterson. Non é galega, verdade? Non, son dos Estados Unidos, pero levo anos vivindo fora. En Galicia xa case levo 5 anos. Moi ben. De que está buscando traballo? Son piloto, pero hai un mes a compañía en que traballaba despediume por axustes no cadro de persoal. Era unha compañía pequena que facía rutas entre países do leste de Europa. Anteriormente tamén estiven traballando nos Estados Unidos, nunha empresa que tiña avionetas para alugar. Despois estiven 6 meses nunha compañía portuguesa que voaba a Vigo. A verdade é que teño bastantes horas de voo. E agora que tipo de compañía busca? Prefire avións pequenos, voos nacionais ou dalle igual? Como lle dicía, teño máis experiencia en viaxes curtas e avións pequenos, pero dame un pouco igual. Gustaríame poder seguir vivindo en Galicia, pero tamén me gusta moito viaxar. Dánseme ben os idiomas, ademais de inglés e galego falo un pouco de alemán. Tanto me ten a ruta, pero prefiro unha boa compañía e que me ofreza estabilidade laboral. Vale. Miraremos entón se hai vacantes nalgunha compañía española coñecida, a ver que posibilidades ten. Moitas grazas. Ben, poñerémonos en contacto con vostede para comunicarlle o resultado da busca. Que teña un bo día. Vale, graciñas. Ata logo.